Boa tarde, estamos aquí de novo nunha das nosas conversas Biosbardia, os oficios do libro. Este espazo sabedes que está patrocinado pola Libra Cartabón, que nos acolle unha vez máis. Hoxe, 11 de xaneiro de 2025, e estou o carón de Xavier Rodríguez de Baixeras. Para min, Xavier, é un placer terte aquí comigo, porque, aparte de que es o primeiro destas conversas que estamos facendo do que fun editor, orgulloso editor do teu Dicionario de Comida Galega, tamén compartiches un espazo, inda que ti non fuches profesor meu no Instituto do Calvario, cando eu estudaba no Instituto do Calvario, ti estabas dando clases. Depois falaremos un poquinho diso, pero faime ilusión porque esta librería do Cartabón, que está no barrio do Calvario, é a librería de referencia para ese instituto. Cando eu tiña que comprar o arcipreste de guita e aquelas cousas que se lían no meu tempo, viñamos compralas aquí. Entón, este triángulo entre a librería, ti e máis eu, pois sí que me gusta. Como sempre, antes de iniciar a conversa, vou vos facer unha brevísima presentación de Xavier. Xavier naceu en Tarragona no ano 1945, por lo tanto este ano faz os 80 anos, que é un número moi redondo. Como decía un poeta italiano, nun poema di Montale e gli 80 minacciano, Montale os 80 ameazan. Vale, decía yo, concreto, a él nun poema, ¿no? Con moi mala uva, ¿no? Bueno, pois esperemos que non sexa unha ameaza eses 80 anos. Xavier estudou Filoloxía Románica en Madrid, sí. Dedicouse ao ensino secundario durante toda a vida, pero aquí, sobre todo, estás como poeta, aínda que tamén tes obra de narrativa, obra de ensayo, obra de literatura gastronómica, e tamén, algo que despois falaremos ao longo da conversa, tamén fuches e és traductor. Sí. Algúns libros importantes, despois falaremos, están en galego, grazas a Xavier, e partiron do galego para outras linguas tamén grazas ao Xavier. Sí. Eu recordo cando era iso, cando era adolescente, sabía que dabas ti ali clase, canda a Ramiro Fonte, un grande amigo teu. Eu recordo que aquele apelido Baixeras sempre dicía, bueno, isto debe ser Baixeiras ou algo así, non? Decir, sí. Soábame un pouco extraño, non? Sí. O que pasa que, claro, ti és galego de adopción, sí. Pero sí que certa parte das túas orixes son catalás, non? Sí, bueno, vamos a ver, o sea, meus pais eran catalás os dous, o que pasa é que o pai do meu pai era galego, era militar e foi destinado a Tarragona e ali casou o meu avó, non? E entón, claro, toda esa familia do meu avó é a familia galega, que procede exactamente de unha parroquia que se chama Nois, que está no Concello de Foz. E entón, pois, claro, por esa parte son galego, pero logo a miña nai era catalana, totalmente, o sea, é moi catalana, ademais, moi catalana. Tanto era tan catalana que a mí xa aprendí o catalán con ela. E líamos xuntos en catalán, e o neno, ela empeñábase en que tivese unha fonética boa, e tamén influía, e tal e cual, o sea que sí. Ela era moi amante do seu. Ti naces en Tarragona, pero depois onde vive a tua infancia? A miña infancia paseina en Ribadeo. Bueno, os primeiros anos, os 4 anos, meu pai foi destinado a Póvoa do Caramiñal, e ali naceu tamén un irmão meu que era pintor, un bon pintor, por certo, Rafael Baixeras, e ali vivín os primeiros 4 anos, porque a miña nai, non sei por que quixo que eu nacese en Tarragona, realmente vivimos na Póvoa, pero quixo que nacese en Tarragona. Xa vivíades na Pobra antes de nacer este? Sí, e entón levoume ali a dar a luz a Tarragona, sí. Pero xa co meu irmão, xa dixo que era moito viaxe, parece ser, e tal. Pero que a outra irmá que teño, que se chama Asunción, pois volveu a repetir a mesma historia, de tal maneira que a miña irmá, que é a terceira irmá, diríamos dos irmãos, a terceira, tamén naceu en Tarragona. O resto non, o resto, que son 2 máis, naceron en Ribadeo. Porque logo meu pai foi destinado a Póvoa do Caramiñal a Ribadeo. E meu pai era secretario do Concello. Falas dos teus irmáns, falas de Rafael, que é pintor, sí. Antonio, que é profesor de Historia, non? Antonio, profesor de Historia, e tamén é escritor. Ten unha novela moi bonita, por certo, que está publicada en Xerais,
O Rei dos Ameneiros. Unha novela, vamos, eu creo que é unha novela moi interesante. Porque é unha novela realista, pero cunha base histórica, diríamos, porque é historiador, non? E entonces fala un pouco, pois, deso, pois, un pouco dese ambiente de casa rural, da nosa casa grande, por así decirlo, pois, no ano, a principios do século. E unha novela interesante, sí, sí. E, bueno, animamos aos nosos ointes e a xente que nos está mirando que busquen efectivamente o libro de Antonio e outros libros que ten, porque el, por exemplo, ten uns libros moi interesantes sobre a alta idade media en Galicia. Ten libros sobre a alta idade media, efectivamente, ten algún conto, algún libro de contos, de relatos e tal, e logo ten traballos sobre historia, sobre enxeñeiros militares, por exemplo, agora fixo un sobre un tal Toledo, que era non sei, unha especie de virrei de Perú, algo así, métese neses rollos a veces, non? Fai cousas así, extrañas, pero son libros originais moi interesantes, Sí, de verdade, ten moita cabeza. Os que o Lin, que son especialmente a novela do Doíno que fixo, e outro libro que ten sobre a configuración do Reino de Galicia na idade media, son libros que se leen con moito gusto, decir, non son libros para nada académicos, senón moi ben divulgativos. Son moi ben divulgativos, eu gustaría moito eso. Ahora é moi, eso sí, é moi, vamos, busca a verdade, é bastante riguroso nese aspecto, non? O sea, non inventa, prácticamente non lle gusta inventar nada, o sea, é moi, sempre foi así como moi polo dereito, non? O que queda claro, Xavier, é que sodes unha familia de artistas. A mí gustaríame saber... Porque... Logo teño un irmão pequeno, que tamén, Enrique, foi un pioneiro do cine galego. Ten unha película que, bueno, ten dúas películas do cine galego, non? Ten unha que está inspirada nun conto de Fole, que se chama O Documento, pero logo ten outra película tamén inspirada nun conto de Fole, que se chama O Documento, creo que se chama, que é un conto de A Luz do Candil. Esa é unha interesante. El tiña moita relación no cine, meu irmão, Quique, precisamente nesa película fixo de ayudante de dirección Trueba. Sí, porque estudiaron xuntos. O sea que, sí, el tiña moita relación. Foi lástima que logo foi no deixando. E curiosamente tuvo moitos problemas con eso, porque daquela o cine galego non estaba moi ben visto, tuvo moitos problemas, porque ele foi e presentou unha destas películas en Ourense, no Festival de Cine de Ourense, e tivera problemas ca policía, sí, chegou a casa, meu pai bastante así e tal, impresionado por o asunto. Non, tuvo problemas, sí. E dicíache que sodes unha familia de artistas, e gustaríame saber se ese magma artístico xa estaba na vosa casa cando eras pequeno. Sí, estaba porque meus pais eran fundamentais, aparte de que das súas profesións, bueno, pero a miña nai era moi boa pianista, o ambiente musical estaba moi presente na miña casa. Meu pai tocaba tamén o violín, era máis aficionado, pero a miña nai era moi boa pianista, estudiara en Barcelona no Conservatorio do Liceo, que é un dos mellores que había en Cataluña, e tiño de piano, era moi boa pianista. O que pasa é que así a vida, logo foi a vida sobre todo das mulleres, daquela, que non pudo dedicarse a isto porque toda a familia e tal, xa todos sabemos a historia, non? Pero ela era moi boa pianista. E na miña casa había moita ambiente, sobre todo musical, moito ambiente musical. Logo, sí, logo cada un fomos por a nosa arte, que nos interesaba máis e tal e cual, non? Pero sí, no ambiente artístico sí que había, sí. E ti recordas as primeiras cousas que escribiches? Non, prácticamente non me atrevo creo que non. Pero polo menos no momento que ti empezaches a sentir interese por escribir, sobre todo poesía, que bueno, foi sí, pero escribía cousas pequeniñas de nada, o sea, me entendes? Nada, pero non, sin ningún, non tiña un gran
non tiña moito interese, non? Que podía ter 14, 15 anos, así, máis ou menos, non? Logo xa sí, logo xa a partir dos 18, 19 anos xa me interesou máis a historia. Publiquei un libro, gañei un premio, aos 20 anos, gañei un premio que daquela era un premio que había en Salamanca, que chamaban Álamo, que era un premio importante, vamos, por lo menos daquela, non? Porque presentábase xente interesante. Ese premio gañou, se non gañou, publicou aí Cesebilio. Carai. Un libro que se chama Antipoemas, que está escrito en castelán. Sí, era unha colección moi lida, chamase Álamo, en Salamanca e tal. Eu quedei, afortunadamente quedei finalista, claro, o gañador foi Rafael Morales, que daquela era un gran poeta, moi consagrado, non? E para mí foi unha sorpresa, non? A quedar así e tal. E entón xa empecé a tomar as cousas máis en serio. Bueno, parece ser que vai para adiante, vale para algo, non? O sea, bueno, empecé un pouco a... Home, xa antes sí tiña unha afición, evidentemente, non? Sobre todo, estudiei no colexo onde estudiei en Segovia, que sei, en Segovia, daquela vimos en Segovia. Meu pai foi destinado, despois de Ribadeo, pasou a Segovia. Eu, cando cheguei a Segovia, tiña 12 anos, máis ou menos. E entón, pois nada, xa entrei ali nun colexo, colexo de curas típico, non? Claretiano. E era un colexo curioso porque había unha gran afección á poesía entre os profesores e tal, entre a xente e tal. Parece mentira, o sea, daquela o penso, digo, pues, gran parte da miña afición debe ser a que me tomaron en serio, non? Porque claro, eso é moi importante, claro. Non? E entón, pues, aquela xente me tomou en serio e incluso publicábamos no xornal local, non? Que se chama El Adelantado de Segovia, chamase, e verte daquela, claro, agora os estudos cambiaron, pero nos anos 60, principios de 60, claro. Verte así impreso no xornal, nos poemas tal e cual, as fallas literarias tal e cual, era impresionante. A min o recordo con moito cariño, non sei. E todo eso, pois, había ambiente, sí, había un certo ambiente poético daquela. Sí. Ademais, era unha cousa bonita, porque non había ciúmes, non había eses celos que despois hai entre os poetas e toda esta historia, non? Daquela, cada un facía o que podía, non? E xa está, pero non había, sí, non sei, eu guardo un recordo moi agradable daqueles tempos, sí. Ti estudas filoloxía románica en Madrid, como dixemos? Logo pasei, sí, en Madrid estudiei filoloxía románica, sí. Que, por certo, foi bastante decepcionante, bueno, non únicamente a min, a todo o mundo, o sea, que máis que menos se dedicaba a poesía, pensaba, ou a literatura, en xeral, que podo estudar eu? Pois que vou a estudiar filoloxía románica. Claro. O sea, non había outra cousa. Entón non era nin filoloxía románica, entón era filosofía e letras. Chamábase así, non? Entón, bueno, pois vou estudiar, que vou estudiar eu? Pois filosofía e letras, filoloxía románica e tal, non? Podía ter as clásicas, pero había tamén, bueno, filosofía, pero logo chegabas ali e todo era filoloxía. Claro. Ali non había, de literatura non había nada, todo era breve, non sei que, tal, ayoz, non sei que, e tal. Todo lingüística. Todo era lingüística, pero era lingüística férrea, desa de Menéndez Pidal a tope, non? O sea, pum. E todo unha decepción total. Ainda por riba, as clases de literatura que habían, francamente, eran moi malas, o sea, eran francamente malas. Son máis que malas, eran aburridas. Porque eran todo tomar apuntes, pero non había... Claro, un vai aí esperaba algo máis, non? Esperaba que se dedicase máis á literatura, que explicasen máis, que fixesen crítica literaria, que explicasen cosas desas. O sea, algo que tivese algo que ver ca literatura, ca poesía, sobre todo. Pero non había nada deso. Non había nada deso. Cando en Madrid, realmente as relacións que había ca poesía, pois eran con alguén que conocías, que comentabas, tal e cual, e con algún recital que había. Eu teño escoitado algún recital moi bonito, moi interesante, pero claro, eran xa ibas ti porque querías, porque te enteras de que existía eso.
pois, por exemplo, eu asistín ao recital de Claudio Rodríguez, outro de poetas de xeración dos 50, non? Claro. Pois sí, había en Madrid había bastante deso e tal. Pero logo en Madrid xa a cousa tamén cambiou, porque un día, lendo o ABC, eu vivía nun colexio en Madrid, un colexio maior, así, un pouco pijo, non? E entón, sí, porque o meu pai conseguiu, tiña un conocido en Madrid, conseguiu enchufarme ali, entonces entraba por enchufe, claro, non había outra maneira. Entón era moi pijo aquel, o sea, un colexio así, era obligatorio. Tienes que ir de gravate, todo. Cenar con corbata. Sí, non se permitía entrar no comedor, non se podía entrar sin corbata. O sea, sí, era obligatorio. E había xente que colgaba as corbatas xa fora. Poñedas e entrar. O sea, era increíble. Bueno, era alucinante. E un día, no bar do colexio, lendo claro, recibían o ABC, por suposto, ali, joder. Entón, no ABC, leo actos e tal. E entón, un dos actos decía en Amigos de la UNESCO conferencia sobre Galicia. E eu pensei, que será eso? Entón, entrou-me con curiosidade e pensei, vou a chegar ali, pero antes vou me enterar. Entonces empecé a falar con alguén que dice, oye, tú oíste hablar alguna vez de Amigos de la UNESCO? E dice, que yo? Empecé, comunismo a tope, mas en pleno franquismo, vamos, era no 64, Claro. 64, me acuerdo, bueno, 64. Y dice, pero bueno, a lo mejor no te pasa nada, tú vas allí y tal, pero ¿qué pasa? Una conferencia sobre Galicia, menos todavía nada, vas allí y tal. Total, que eu collí un metro, entrei onde estaba Amigos de la UNESCO, estaba en Tirsa Molina e tal, fun ali, subín a escaleira, e xa escoito a unha persoa falando en galego unha conferencia. Porque en Galicia non sei que, tal e cual. Que por certo, entre aquel día entrei, sí, porque tiña daquela relación con un periodista que se chama Juan Soto, Do Progreso. Do Progreso. Éramos moi amigos daquela, vivíamos moito en Madrid. E entón, non hai moito, el lembroume que entráramos xuntos Amigos de la UNESCO, efectivamente. E entón, subimos a escaleira, e non sei que, non sei quanto, e tal. Entón, miro así, a ver quen estaba falando ali, e era Bautista Álvarez, que estaba dando unha conferencia. E entón, entrei ali, xa me presentaron. Tú quen eres? Nada, eu só veña aquí a oír unha conferencia, tal, recibiron moi ben, moi ben. E entón, e quen dirixía aquilo era unha persoa fantástica, que se chamaba Benchosei, que era famoso, que era fantástico. E así entrei nos ambientes galeguistas de Madrid, porque eu non tiña ninguna relación con antes ningún ambiente galeguista ni nada. O sea, foi en Madrid onde entrei. Entón, aquel mesmo día, aquelas persoas con quen estaba, xa non me acordo os nomes, non? Porque, claro, pasou tempo e tal. Pero xa me dixeron, fomos tomar aí un ribeiro horroroso, eso sí que me acordo. Espantoso ali en un bar que había cerca de aí. Vamos a este bar que é galego, que dan ribeiro, non sei que. Bueno, falaba así, bueno, aquilo era vinagre puro. E entonces, bueno, pero mira, si queres continuar así, pues esta tarde podemos ir a casa dunha persoa que vamos todos os lados, e ali podemos falar e tal e cual. Sí, é un pintor que se chama Raimundo Patiño. E entón, pues moi interesante. Entón xa me apuntei ao rollo. E xa fomos xa por a tarde, porque era por a mañá, por a tarde, xa me deron o enderezo e tal e cual, e presenteime en casa de Patiño. E sí.
E aí, Casa de Patiño era un ambiente moi curioso, sí. Ambiente galeguistas, logo acabamos sempre ca queimadas, dos medios así, A queimada estaba mellor que o Ribeiro. A queimada estaba, sí, estaba bastante ben. Acaba a carreira e coido que xa rapidamente empezaches a traballar no ensino, non? Vamos a ver, acabei a carreira, pero vamos a ver, acabei a carreira e traballei xime de ensino porque meu pai me enchufou claro, na Coruña, que meu pai era secretario de Educación, subiu de categoría, entón foi e acabou de secretario de Diputación da Coruña. E entón, a Diputación da Coruña era diríamos, non sei como decirlo, a protectora ou do que se chamaba entón, agora hai un instituto na Coruña que se chama Puga, Ramón Puga. Bueno, pois ese instituto dependía dunha filial, era unha filial do femenino. Entón era como unha especie de, era un colexio, diríamos, era un instituto, sí, pero un colexio, porque no fondo era un internado. Era curiosísimo. Era un internado, pero tamén había externas, Digo externas porque eran mulleres, eran rapazas. E entón, pois, conseguí entrar aí, que daquela para mí foi importante, unha experiencia interesante, e conseguí entrar aí na Coruña, así, no, o sea, e aí botei 4 anos, así, nese instituto, sí. Gardo un gran recordo, tanto do punto de vista, tanto dos profesores do profesorado, como das alumnas, que eran fantásticas. Nesa época xa estabas cultivando ti a poesía dunha maneira máis seria, non? Daquela, sí. Bueno, claro, porque xa daquela o último ano de vivir en Segovia foi cando me deran o premio ese de Salamanca. Claro. E entón xa, claro, xa pasei cando cheguei a Coruña, xa lo que pasa é que logo pasei momentos un longo tempo sin escribir nada. Bueno, eu fui destinado despois de estar 4 anos na Coruña, digo conto porque ven a conto un pouco eso, non? Despois de tal, presentei unhas oposicións de agregado de instituto e consegui unha plaza en Palma de Mallorca, o cual para min foi moi interesante porque foi volver a lingua. Xa cheguei a Palma de Mallorca falando catalán, a xente quedaba alucinada. Pero tú eres gallec ou eres catalán ou que eres? E máis o mallorquín non é igual que o catalán, o sea, ten a súa historia, non? Claro. Pero eu coñecía a xente por referencias en Mallorca e entón xa entrei enseguida en contacto con a intelectualidade mallorquina enseguida, sobre todo cos catalanistas de Mallorca, sí. Entón fíxeme moi amigo de un gran poeta que se chama Josep María Llompart. Fui moi amigo del. A súa compañeira, a súa muller, era compañera mía de instituto, o sea que estábamos moi relacionados todos. En Palma pasei moi ben, foron fantásticos. O que pasa é que a nivel de creación, que enlazando o que decías ti, eu tiño un gran problema de crisis, unha crisis bestial de creación. Entón, por qué? Sobre todo por razóns lingüísticas. Por dúas razóns, por razóns lingüísticas, pero tamén por razóns estéticas. Daquela, neses anos, empezou a estar moi de moda, sobre todo nesa zona de ali. Aquí en Galicia empezou máis tarde, pero ali estaba moi de moda a vanguardia. O sea, que era vanguardia a tope. O sea, eu nunca me gustou, nunca me sentí atraído por a vanguardia. E, por tanto, eu cheguei a pensar o que xa me pasara antes. Tampouco me gustaba a poesía social. Claro. Entendes? Que era a que estaba anteriormente. Entón, pensei, eu non podo escribir nada, porque realismo social non me gusta. Vanguardia tampouco. Entón, que é o que fago eu? Claro. E entón, botei 10 anos sin escribir nada. 10 anos sin escribir nada. O sea, porque non estaba eu seguro de que se o que podía facer valía para algo. Porque como non facía ni vanguardia, ni facía realismo social, nada, pues, ni non interesaba o que podía facer, aquilo foi-me... E
Cando no ano 77 viñen para Vigo, desde Palma. En Palma botei 3 anos, a pasei a afortunada morte de Franco, xa o cambio político tal e cual, e cando xa viñen aquí tuve a sorte de entrar en contacto con xente que me colocaron no meu sitio, por lo menos no que eu esperaba. Dicías que tamén tiñas dúbidas lingüísticas. E tiñan, sí, porque non me vía implantado aínda no galego, estando fora. Hai que pensar que eu vivir así, tamén en sí, escribir algo en galego, escribí un poema, que por certo, un poema que está publicado nunha revista moi interesante que se chamaba Signo. Esa revista, que era de signo católico progre, publicara un número especial dedicado a Galicia. É unha xoia, encontrar ese exemplar é unha xoia, porque a portada publicouse en Madrid. A portada é a famosa esa de Ferrol, do neno, o pai que despide a migración, non? Moi así, porque era unha revista grande, e dentro publicou moita xente aí, moita Batista, Ramón, publicou moita xente de aquí, non me acordo exactamente, non gostaría de verlo porque hai tempo xa que perdín de vista, non? Eu publiquei un poema en galego, foi o primeiro que publiquei. Se me permite, Xavier, un inciso, porque a feliz casualidade fai que hoxe sábado, no Sermos Galiza, no semanario de Nos Diario, Xan Carballa publica unha reportaxe sobre ese número da revista Signo do Victifal. Isto non estaba previsto, non faláramos antes desta historia, pero bueno, simplemente que a xente que nos está vendo e escoitando que saiba que pode saber máis desta experiencia efémera, desa cousa extraña que no medio do franquismo houvese en Madrid unha revista efectivamente de Acción Católica que publicase cousas en galego, pois poden acudir a esa reportaxe para saber máis desta revista onde ti, como dicías, escribiche o teu primeiro poema en galego. O primeiro poema en galego, sí. Un poema dedicado a unha campesiña, unha rapaza labrega de cerca de Ribadeo, tal e cual, que me gustaba. Dediquei un poema e tal. Un poema de amor. Non un poema de amor, non un poema de amor, é un poema de un pouco de signo social, ves? Sí. Claro, influído polo ambiente que había, claro. Sí. Xustamente nesa situación tú un pouco de ostracismo estético, cara onde querías ti? É dicir, cal era a poesía que nese momento embrionario ti querías practicar? Que che apetecía escribir? Pois a min apetecíme escribir unha poesía de corte íntimo, diríamos, pero íntimo, pero tamén tendo en conta a realidade, é dicir, unha especie de conxunción das dúas cousas, non? Pero claro, sen caer nin no panfleto, nin caer nunha cousa, nun falso realismo, nunha tal, sobre todo na demagoxia, non? Que non me interesaba, e tampouco facendo tal. Facendo poesía de Bangoria porque non sabía, francamente, claro. Que non o sentía. E entón, claro, eu sei o que quería facer. Entón, agora en Palmo, iso que me estás preguntando, a lo mejor estou falando moito. Non, ao contrario, para iso te chamei, para que fales. É que, cando eu me plantexei, porque sí que me plantexeime que podía escribir eu en galego. En primeiro lugar, plantexeime se podía escribir en galego. Claro. Cando cheguei a Vigo, o meu galego era moi deficiente. Entón, viña de Mallorca, de Madrid, tal, moi deficiente. Entón, empecé a estudiarlo. O sea, pero estudiarlo como un tolo, vamos. Ainda recuerdo unha vez que estivera con Ferrín aí nunha tasca aí por aí, e preguntara eu: oye, que autores me recomendas para que eu aprenda algo de galego? Entendes? E foi moi curioso, porque me dixo: mira, recomendoche a García Barros e a Victoriano Taibo. Carai. E de esto.
E entón eu tomei moi en serio, e lín os dous, me entusiasmaron, sobre todo a novela de García Barros parece maravillosa, o A de Estevo, non? a de Alberto Quiñoi. É verdade, Alberto Quiñoi, sí. Pareceme fantástica, me encantou, unha lingua maravillosa, e entón así fun aprendendo o galego, porque volvendo ao galego, non? O sea, fazer un galego literario. E entón, a min había un poeta catalán que sempre me gustou moito, que é un clásico, non? Un clásico catalán de toda a vida, non? Que xa de principio do século, que se chama Josep Carné. E Josep Carné, pois, fixo unha poesía xa urbana, pero metendo unha gran riqueza de vocabulario, e non solamente de vocabulario, de lingua, porque o control é maravilloso, o control que ten sobre a lingua catalana, non? E ao mesmo tempo é unha poesía intimista, pero estéticamente fermosa, é o que en Cataluña chamase noucentismo, non? Que ven sendo o que aquí sería o modernismo, claro. Pero, sí, o que ven sendo o modernismo, non? O sea, porque claro, o realismo de Maragall xa estaba superado cando tal, e entonces veu o noucentismo, e o máis importante, o noucentismo, e o máis importante foi el, Carné. E entón eso meteuseme para a cabeza. Dixen, por que non fago eu co galego algo parecido? Non? Unha poesía un tanto distante, entendes? Pero algo parnasiana, por así decirlo, non? O sea, distante, parnasiana, pero buscando unha riqueza lingüística, que noto que falta neste país, o cual estaba algo confundido, porque eu creo que, por aínda que se criticou moito o realismo, houve autores que sí que tiñan riqueza lingüística. Agora recordo, por exemplo, Darío Santavana, por exemplo, claro, que está de Saña, eu creo que estaba enganado, non? Pero bueno, esos enganos sucedían. Forman parte da propia evolución persoal, claro. E entón, pois, este libro, Fentos no mar, este de aquí, foi o primeiro que publiquei, pois, sigue esa trayectoria, máis ou menos. A tratar de buscar, entón, cultivei o soneto, buscando a perfección formal, non? E un pouco así o perfeccionismo, diríamos, de corte formal, a riqueza lingüística, e un certo gusto que fose, o sea, que entón este libro publicou esta colección, esta colección de edicións do Castro, sí, pero que levaba o fillo. Sí, que era, eu me levaba moi ben con el, porque víamos moito por a Coruña. Bueno, daquela, vamos a ver, cando publicou isto, onde vivía, non sei onde vivía xa. Era no 81 este libro. Vivía aquí en Vigo, sí. O que pasa é que a él o coñecía de cando vivía na Coruña. Xa coñecía daquela, de dar voltas por a Rúa da Estrella, tal e cual, andamos moceando por ali, e eu tal, tamén con os meus amigotes por ali, os viños e tal, sí, tal. E entón, sí, publicoumo, esta colección foi unha colección interesante, sí. Chegas a Vigo no ano 77, como acabas de nomear a Ferrín, supoño que aí onde creas o teu grupo xa de amigos vinculados á propia literatura galega. A parte de Ferrín, a quen coñeces nesa época da túa chegada a Vigo? Vamos a ver... Bueno, fai falta que fagas un reconto. Xa. Bueno, eu entrei en contacto con os poetas da miña xeración. Entón, de que me acordo bastante daquela foi de Manuel Vilanova, que fai o limiar deste libro. Era para min moi bon poeta, e aparte de moi bon poeta, sabía ler moi ben, sabes? Entón eu decidíme a enseñarlle os meus poemas. Agora enlazo o que decía, porque se me olvidara, mira, animeime a enseñarme os meus poemas primeiros en galego a Manuel Vilanova. Manuel Vilanova non era un experto en galego, ni moito menos, pero si en poesía, era un lector extraordinario, lía moi ben poesía, as cheiraba moi ben, farexaba moi ben,
¿no? El sabía onde había, ¿no? Era moi bon, en eso era. E daquela tamén vivía aquí un moi bon crítico, bueno, un sabio que se chama Manolo Castelao. Ajá. Un sabio, sabía de todo. Sabía de todo. Lía, eu creo que lera todo xa. O sea, unha cousa impresionante. Un día te pena nun librería do Porto, debaixo dos libros. Xa se volverá a estantería. Reparto tal, e coño Manolo. Se lle piden consello, oye, conseguí algo de poesía de aquí. Bueno, de aquí podoche consellar, non sei que é, xa enseguida e tal e cual. Alucinante. Bueno, pois entre os dous tomaronme en serio, porque daquele momento era en serio, o sea, tomaronme en serio. E entón, tanto Vilanova, neste prólogo, como Castelao, tal cual, tomaronme en serio e animaronme, entón dixe, mira, meu camiño era este. Entón, por eso eu sinto unha gran afecto, diríamos, por a aportación destes dos persoas, non? A miña obra, que foi para mí moi importante. Logo xa entrei en contacto, pois, bueno, pois, cos poetas da miña xeración, non? O sea, Sobarí Álvarez Cácamo, bueno, todos, Manolo Forcadela, Román Raña, todos os poetas da miña xeración, non? E damos recitais, bueno, Xela Arias, damos recitais por aí, cando nos chamaban en Pontevedra, íbamos ao Instituto de Pontevedra a recitar, aquí a Guía, e tal. Sí, íbamos, de vez en cando movíamos, dábamos a un recital, non moitos, pero algún sí. É que non me gusta citar a xente, porque a veces me olvido de xente e digo, non cite a Pepiño, eso non... Bueno, non pasa nada, que todo o mundo comprende que isto non está pensado, nin tens que ter toda a memoria do mundo. Justamente o que nos gusta destas conversas é que sea o máis fluida posible, non? Un pouco o que falabas do que ti buscabas na poesía e o tempo histórico no que empezaches a practicala casa nas coordenadas do que se denomina xeración dos 80 en galego. Sí. Esa literatura que efectivamente pois practicaste la ti, Ramiro Fonte, Cácamo, Román Raña, etc. Ramiro coñecino máis tarde. O que pasa que eu non sei se tes a sensación, visto casi no, 40 anos despois, que ao final acabou esa xeración un pouco caricaturizada, ¿no? Como que era unha poesía do cisne ao nenúfar. E non sei como ti percibes que quizáis o tempo foi un pouco injusto con Bosco. Foi injusto con esas fórmulas que vos queríades facer, sobre todo de elevar o nivel literario da lingua galega e de abrir novas perspectivas nunha literatura que, desafortunadamente, non tivera todas as ocasións históricas de desenvolverse, non? Efectivamente, sí, claro, sí. Bueno, o tempo é implacable con todo o mundo, é dicir, que con a xeración, pois igual, non quer dicir que moitas veces é inevitable, non? Pase que, sobre a nosa xeración, pois claro, pois formuláronse moitos tópicos. E un dos tópicos máis importantes, máis trascendentais, diríamos máis tal, e que para min, vamos, non teñen moita... Teñen unha certa base, pero ata certo punto, é o do formalismo, o dunha poesía que se recrea, diríamos, no ambiente, diríamos así, un venecianismo, ¿no? Es decir, un venecianismo, ¿no? Decadente, ¿no? Bueno. Esa idea pode ser válida para algún poeta por aí de nova xeración que logo incluso cambiou. Pero no seu momento pudo ser válida. Porque quen non daquela non estaba influído polo venecianismo? Quen daquela non estaba influído, por exemplo, por Gin Ferrer? Entendes? E polos poetas casteláns dos chamados novísimos. Moita xente. Entonces, sí, algúns a mellor, pois en ese momento deixámonos arrastrar por ese formalismo, olvidamos un pouco, tal vez, a realidade política e social. Bueno, eso é posible que sí, pero logo, como ti acabas de apuntar, efectivamente, houve un compromiso ca lingua, un compromiso ca cultura galega bastante acentuado,
e casi na obra da miña xeración dase tamén ese, diríamos, esa... O que pasa é que ese cambio, non? Daquela, cando empezou, a mellor a versión que podía transmitir podía ser esa, non? Pero a obra do poeta cambia moito co tempo. Non podemos dizer, non é igual o Xavier Seoane, por exemplo, que é un gran poeta da xeración dos anos 77, que o actual, por exemplo, que sigue escribindo, que sigue escribindo, porque a xente dos 80 está viva. Exactamente, afortunadamente. Afortunadamente, claro. Entendes? É dicir, bueno, que daquela hubo ese impulso, pois menos mal, non está mal empezar así, non empezar así, con un afán estilístico, un afán de renovación da poesía galega, non? Ese afán de... Entón, quedarse en que é unha xeración puramente formalista, de decorado, de tal e cual, pareceme unha visión bastante non moi acertada, francamente. E non ten a sensación de que as novas xeracións, seguramente por esa caricaturización, están perdendo de lervos? É dicir, que eses libros que se fixeron na década dos 80 serían moi reivindicables para os poetas de hoxe, sobre todo porque eu como crítico literario que se enfronta á lectura dos poetas máis novos, vexo que quizáis esa liña niso que falábamos de potenciación da lingua literaria galega, de dotar o galego de todas as ferramentas estilísticas e expresivas posibles, queda un pouco depauperado. De repente encontraste con libros que, a nivel estilístico, a nivel formal, lo que te estás dicindo, son como moi pobres. Entón, non sei, que ademais sei que ti és unha persoa que estás en contacto con poetas máis novos da túa xeración, non sei como ves este tema. Eu aí precisaría, matizaría. A xeración seguinte a nosa é unha xeración con xente, con autores moi importantes. O sea, non me estaba referindo á xeración dos 90, estaba referíndome á xeración xa dos tempos de hoxe. De hoxe. Claro. No, porque justamente a xeración dos 90, nese punto que ten como de reacción contra vos, entre aspas, sí, pero hai... temos máis en conta. É dicir, realmente quérese rebelar contra vos, ¿no? O famoso aquel artigo da nosa terra de matar o pai. O que pasa é que xa pasaron, claro, os 90 xa pasaron hai 30 anos. Entón, o que me dá a sensación é que a día de hoxe, é dicir, xa na segunda década do século XXI, que quizáis eses debates agora que parecen como moi remotos, non? Sí, parecen remotos, pero bueno, son debates que hubo nese momento que obedecían a unha realidade, e logo, bueno, pero a xeración dos 90, que eles non queren que chamen xeración en xeral, e teñen razón, porque cada un vai por libre, o sea, non é... Sí, por suposto, claro. Claro. Esos son xogos que facemos os críticos para máis ou menos resumir en global. Conste unha cousa, que a veces son prácticos. Claro, por iso. Porque hai que ubicarse de alguma maneira, se non, este tolo. Eu digo dos 90 porque para entendérmonos. Claro. Entón, evidentemente, bueno, pues aí hai... Sí, bueno, pero logo, a partir de aí, vamos, tampouco estou moi enterado da poesía actual, O sea, o que leo tampouco mellor son moi obxectivo, o sea, non... Bueno, pero eu sei que ti lees poetas novos. Estás en contacto cos novas xeracións. E logo, pois, sí, pero non tanto. O sea, dos novos, non tanto. O sea, eu leo porque tampouco teño moita información. Xa. Entón, pois, non sei, home, pero hai poetas que viven o seu tempo, e poetas, tanto mulleres como homes, claro, que viven o seu tempo, e que, e claro, cada tempo ten as súas vivencias, non? Lógico, claro. Pero non sei se de pensar en poetas así, novos, pois a xente que está escribindo ahora, hai poetas moi interesantes, creo. O que pasa é que o seu mundo é un mundo diferente ao noso, porque viven xa mecánicamente, materialmente, non? Viven outras experiencias moi diferentes, as familias son diferentes, as relación pais-fillos son diferentes, viven un mundo moito máis, diríamos, non sei se máis rápido ou máis, tampouco me gusta moito eso, porque eso de que vimos así, non sei, máis dinámico, como se queira chamar, posiblemente, pero bueno,
hai moitos que eu se encontro nunha tradición poética que se pode englobar non sei, por exemplo, non sei, por hablar algún nome, por exemplo, pois mira, Lara do Pazo, por exemplo. Lara Pazo é unha poeta que eu a leo con moito gusto, que decir, que non teño ningún problema, non? Ahora, que non quero que me tomen o pelo, porque claro, unha cousa é que che guste a poesía dos rapaces novos, entendes? E outra cousa é que entendes? Que ti caias onde non ves interese realmente poético. Claro. Entendes? Esa é a cuestión. Entendes? Ahora, poetas como, por exemplo, Lara do Pazo, bueno, Tamara Andrés, parece unha poeta moi interesante, de corte máis filosófico, se queres, máis de pensamento, pero moi interesante. Pues, Oriana Méndez mismo, ou non sei, pois, Alba Cid, que fai outras cousas distintas, sí, pero é unha cousa seria, entendes? Entón, todas as experiencias eu as valoro, claro, pero eu creo que de alguma maneira eu non sei de onde parten elas, entendes? Elas porque son mulleres, sí, non? Pero o Gonzalo Hermo, por exemplo, tamén é un poeta interesante, bueno, es que hai bastantes, non? Pero eu non sei onde parten eles, pero eu creo que sí que ten, eu presinto que xe contactos con a obra nosa. A mellor non tanta, porque claro, tanta como poderías pensar, pero non sei, eles teñen outras lecturas tamén. Claro. Agora publicase moito libro por aí, non? Non ten moito tempo para dedicarse a ler a poetas dos 80, o sea, claro, non? O sea, é verdade, hai que entender eso, non? Entón, non sei, eu o único que aspiro con esta xente máis nova é que de alguma maneira nos valoren, non? No que fixemos, o que podemos facer, e é o que máximo que aspiro, non? Pero que pense, que saiban que eu sí, sigo con interese as súas obras, o que fan, e que sí que me interesa, sí. Sí. Ti segues publicando poesía, o teu libro máis recente do ano 23. Sí. Non sei se notas esa evolución que comentabas noutros autores tamén en ti. É dicir, o Baixeras de hoxe é fiel a eses inicios dos 80 ou é prácticamente un poeta distinto? Hai de todo. En principio sí que hai un certo afán de procurar un clima propicio a aquelo, non? Pero por outra parte, o mundo cambia, e eu no mundo sinto queiras ou non de outra maneira. Entón a poesía non pode ser igual, entendes? O que sí é que parece ser que trata co tempo é de ser menos, pois eso, menos formalista, mas sí, formalista sí, sin por formalista, o sea, buscar a perfección do poema, pero a través de unha, diríamos, dun certo, dun uso da tixeira un pouco, non? Xa. O sea, de recortar aquelo que de alguma maneira non nos parece trascendente, cousa que entón no tempo non o tíamos tan en conta, entendes? Eu tal vez sí, porque como escribía sonetos, Claro. aí non hai, entendes? Bueno, pode haber, se me limitaba a unha forma máis asequible, non? Pero logo hai poetas que evolucionaron cara a unha poesía así máis comedida e máis precisa, máis, entendes? Que iso tal vez do que se trata. Pero hai que pensar que a xeración nosa, os 80, estamos moi viva, o sea, que decir que estamos escribindo exactamente igual que antes, e poemas de moita calidade, non? Álvarez Cáccamo, por exemplo, é un gran poeta, non? Indiscutiblemente, é dicir, eso non é indiscutible. E, bueno, e outros poetas, bueno, Ignacio Fernández Bello, outro gran poeta, o sea, cada un a súa maneira, non? Ves, outro que cambiou,
Miguel Anxo Fernán Bello, ten unha evolución moi grande na súa poesía. Empezou facendo unha poesía máis, diríamos, máis decorativa, máis superficial, pero co tempo foi aprofundizando moitísimo. Un poeta, pois que como tamén facía, parece ser que como se dedicaba a editar libros dos demais, xa ele non podía dedicar. Claro. E iso é un gran error tamén, que a veces temos, non? E é mentira, é dicir que Miguel Anxo foi sempre, actualmente publicou os mellores libros. Sí, un poeta moi a ter en conta. E outros máis, bueno, xa che digo que non quero tampouco, pero vamos por a falar de alguén dese entón. A día de hoxe estás escribindo poesía? Máis alá da que publicas? Sí. Que tes publicada, perdón. Sí, de vez en cando escribo, sí. Como é o teu xeito de escribir poesía? É dicir, é unha cousa de disciplina, é unha cousa de inspiración? Bueno, a inspiración... Eu creo que a inspiración quero pouco, eu. O sea, o que hai é... A inspiración consiste basicamente en que, xa decía, non sei que... É que é un tópico, pero que é verdad, que te pille traballando, non? Claro. É dicir, que é verdad. É dicir, a mí o que, francamente, moitas veces me cuesta máis últimamente para facer cousas é poñerme a. Claro. Me entendes? É o que máis... Moitas veces sinto moi preguizoso. Claro, joder, que teño moito que decir, non? Entón, hai que forzar un pouco a máquina para que a inspiración te pille traballando. Claro. Porque se ti esperas a que chegue a inspiración, pues listo, non chega nunca. Eso, en xeral na vida funciona todo así. Hai que facer as ganas antes de telas. Claro, efectivamente. E entón, bueno, sei, así vai a... Entón, sí, pues procuro de vez en cando fazer algo. Tamén escribir algunhas prosas, así, tal e cual, tamén de vez en cando, impresións en prosa e tal e cual, así. Pero non por publicar, mas que xa, non sei, tamén, eso gustame, sí. Sí, algunhas impresións, pero escribir para publicar, bueno, aparte que para publicar hai que ter posibilidades de publicar, non sempre, non se metes, e todo é problemático, sí. Xa que me dá lo pé, a parte de poeta, Xavier, como dixen ao principio, é prosista, e unha das partes moi destacadas, moi voluminosas, non temos a sorte de contar aquí co Dicionario da Comida Galega, pero ocupa o seu e pesa bastante. Joder, ese é o mellor camín. Ese proxecto faraónico que a mí me quitou anos de vida como editor, que é o Dicionario da Comida Galega, que coeditamos a editorial en Gaiolarte. Ese foi un proxecto que eu sei que ten moita importancia para ti, e que conecta con outra obra que tes, que se chama Diario de Comidas, que publicaches en Galaxia, que está, efectivamente, está aquí este libro, este libro que podes ver aquí. Bueno, os que non estades escoitando, estou ensinando a edición de Galaxia. De onde ven este interese? Principalmente, a primeira pregunta é, de onde ven ese interese pola literatura gastronómica? Aí sí que é difícil de contestar a eso, De verdad que é moi difícil de contestar. De onde ven? Non sei. A miña casa, de logo, non. Non é que non aprecisen a comida na miña casa, sí, claro, sí. E ademais o cambio, que na miña casa sempre as comidas eran moi curiosas, non? Por influencia catalana, era alucinante aquelo, o sea, cando chegaba o meu santo, a miña cumpleanos, a miña nai me decía, que vos menjar? Que queres comer? Que é o teu san? E eu, joder. E eu decía, olla barrejada, que significa, bueno, é unha especie de menestra, non? Menestra, así, a merce de menestra. O sea, que sí que había ese gusto por los cambios e tal. A túa nai cociñaba ben? Non, mía non se dedicou a cociñar nunca, non. Nos tiñamos cociñeira, familia así, de pudente e tal, sí. Tiñamos dúas criadas na casa, a mãe e a filla, que xa trouxeron xa da Pobra do Caramiñal. Viviron con nós toda a vida. Curioso, sí. E ela, a nai, era moi boa cociñeira. Imos que dicir os nomes delas un pouco para reivindicalas tamén, xa que foron tan importantes na túa vida. Recórdala. Sí, chamase Carmen Rial, e Manola, que era filla, sí.
Sí, bueno, para nos foron moi importantes, bueno, importantísimas, sí, claro, sí, daquela. E, bueno, é parte xa do que sabes de galego, claro, claro, Claro. de ouvidas, ven de aí, non? Pois que na miña casa falaba o catalán, elas, pero entre elas falaban o galego, e a min Carmen non sabía falar castelán, falaba en galego. O sea, eso sí, es evidente, non? Eso sí. E era moi boa cociñeira, o que pasa que era unha cociñeira intuitiva, daqueles Claro. de antes, o sea, facía moi ben a empanada, facía moi ben o que facían, non? Pero entendía moito, tenía unha inteligencia natural extraordinaria, extraordinaria. Cando en Segovia, iba ao mercado, aos mercados que había ali, plazas, tal e cual, e moitas veces entraba e xa o tipo xa decía: Doña Carmen, hoy non hai pescado para usted. Como dicindo, sí, o que vendo eu non vale para usted. Claro, sendo da Pobra en Segovia, Joder. iso sí que é un choque cultural. Sí, además non se paraba, non se cortaba nada, o sea, era cando decía, eso está mal, o sea, non se cortaba nada. Vaime decir a min, este peixe como está, vai explicar a min como está el peixe este, tal. E falaba así, él non falaba galego en Segovia, sí, facías entender igual, sí. Pois eso de aí, bueno, sí, nesas cousas sí que en a casa, pois sí que influiu, sí, o gusto pola comida, sí, había, sobre todo por esa. Eu teño que reconocer que a min eso de vivir en moitos sitios favoreceme bastante a nivel cultural. Claro. O sea, hombre, logo me deu por a tendencia nacionalista, non? Pero eso non quitou para que eu aprecie moito na miña vida, eses contrastes, non? Eses contrastes que a mí me serviron de bastante de riqueza, non? De todo tipo, porque claro, vivir en varios sitios sempre enriquece, sempre, non? Claro. Vivir en certos sitios, entón saber que existe unha cultura, unha gastronomía catalana, unha gastronomía galega, non? As diferencias tan grandes que hai, non? Tal. Todo eso sempre te vai chamando a atención, non? Bueno, pero logo, non sei, sempre me chamou a atención a cuestión da comida, pero non te podo precisar cal é a razón exactamente, non? Aparte que me gusta máis ou menos comer, como a todo Dios, pero non vexo unha razón así, tal. Home, eu sei que Cunqueiro, pois moitas veces, este que é poeta lírico, non cree que sea un gastrónomo, sempre digo, falo de Cunqueiro, pois mira, aí tes un gran poeta lírico Exactamente, e un gran xusto. gastrónomo, joder. Entre outras moitas cousas. Entre outras cousas, claro. Aí tes un exemplo, non? O sea que, mira, pues trate por aí. E eu tomei moi en serio o dicionario, Seino. que por certo agradecho moito a ti a publicación do dicionario, e sobre todo o que máis te agradezo de todo foi que o dicionario non hai niunha, que eu saiba, non hai niunha soa errata. Bueno, eso gústame que o digas, porque E iso debes a este señor. porque dá moito traballo. Debese a ti. Eso é impresionante. Non hai nin exemplares. Non hai Non hai poucos. nada. Ningún exemplar. No, pero que non hai ninguna, pero quero dicir que non hai ninguna errata no dicionario, non hai, está todo perfecto, e iso é deste señor, que foi que me correxiu continuamente. E foi o meu soño, porque eu teño pensado moitas veces, se eu publico un día unha obra destas, o primeiro que me interesa é que me corrixan ben, eu digo xo de verdade, que me corrixan ben, porque este tema préstase a moito que non saben correxir, non saben, e sobre todo non teñen intuición, porque ti és moi intuitivo para eso tamén, Moitas a parte de saber moi intuitivo, claro, saber o que un quere, o que un necesita, esa palabra, tal e cual, e as poucas correccións que me fixeches, que non son ninguna, prácticamente me fixeches moi poucas, estaban todas moi ben. O sea, realmente creo que acertadas totalmente. Agradezoche non só iso, senón escribir esa magna obra, porque eu aprendí moitísimo. Eu non hai moito que publiquei unha novela que está aí, que se chama Sade máis salamántica, o ceo da boca, e hai un momento que se fala dun prato que chaman as calandracas,
sí. Que eu collino directamente do dicionario do teu As dicionario. calandrajas, sí. É un almorzo, non? Sí, é un armozo que se fai unha cousa doce que se... En Pontevedra. Exactamente, xusto. Non hai unha escena en Pontevedra onde eu imagino alguén comendo as calandracas. Pero o meu coñecemento dese prato ven única exclusivamente do teu Sí, dicionario, bueno, non? sí, bueno. Claro. No, o que pasa é que, claro, hai que dedicarse a ler moito. Eu lín bastantes con esa historia, non? Iba moito á biblioteca e tal e cual. E claro, hai que ler, porque se non, non... Pero bueno, sí, eu tamén estou moi contento dese libro, pues moi contento, moi contento. Ti falabas antes de que dixeches dúas cousas que me pareceron moi interesantes. Unha é que che gusta comer, como a todo Dios, e que te criaches con esa cociña intuitiva, ¿no? Esa da Carme e da Manola. Sí. E creo que é a cociña que ti realmente che gusta. Eu creo que esa é a impronta que ti deixaches nas túas obras gastronómicas, non? Esa reivindicación nun momento onde está, e está moi ben, non? Que se reivindique a cociña de autor, a cociña máis sofisticada, a cociña case científica, pero te reivindicas esa cociña popular, esa cociña que ao final é cultura popular, é dicir, este ano no que estamos vai se dedicar o Día das Letras Galegas ás cantareiras, non? A música popular. No, bueno, a poesía popular. A poesía popular, digo, sí, sí. pero a cociña dentro do que ten é unha cultura popular moi ampla e moi potente, non? Sí, E ti reivindícala nas túas obras. Sí, sí. Claro. É que a cociña popular ben feita, porque claro, se está perdendo. Claro. Estáse perdendo. Pero unha cociña popular ben feita é algo dunha riqueza cultural extraordinaria, non? Aquí no Calvario hai un sitio que se come maravillosamente ben. Pois vai propagando, xa que estamos no barrio. Como se chama? Chamase Mesón Pallares. Pois xa sabedes, os que queirades comer ben aquí perto da librería Cartabón, non me son Pallares. Pois Vitor e Vicky, que foron unha miña, por certo, No Calvario, claro. do Calvario, que era moi boa alumna, pois resultou ser unha gran cociñeira, que aprendeu ca súa... Teño entendido, nunca falei con ela diso, pero teño entendido que aprendeu gran parte ca súa sogra. Teño entendido que porque a súa sogra creo que era xa tiña ese local, e creo que iba moita xente aí a comer. Xavier, sempre hai unha especie como de tópico, ¿no? De que a gastronomía galega que realmente que é moi simple, que se basea en cocer cousas, en asar cousas. Despois da túa experiencia gustaríame que opinases un pouquiño sobre iso, non? É dicir, de onde ven a nosa tradición, a tradición da gastronomía galega que lóxicamente engarza coa nosa tradición pesqueira, a nosa tradición agrícola, pero supoño que despois tamén ten outros lazos, non? Ten lazos incluso, penso que se mellor da maragaretería, que tuveron esa influencia, ou dos cataláns que vieron aquí a establecerse. Sí, no, clarísimamente, e de América tamén. De América xa non está tan claro, porque aí había, pero relacións hubo, clarísimas, non? Sí, e sobre todo é moi importante sobre este tema é o tema das feiras. O sea, as feiras de, por exemplo, de Zafra, é moi importante. Foi moi importante, non sei agora. Medina del Campo, todas esas feiras influíron moito unhas noutras e foron relacionándose unas con outras e foron creando, diríamos, aportacións que chegaron a Galicia. Claro, en Galicia seguramente por presencia dos maragatos, pero non sempre, porque tamén hai influencia rioxana na cocina galega, porque hubo emigración aquí, sobre todo non me acordo o sitio, é unha vila, pero non me acordo o nome nestes momentos, non? E entonces eso tamén notase bastante. Hai hasta presencia de, hai hasta contactos, e non o digo eu, xa o dixo un bon gastrónomo malogrado, por desgracia, mira que coñecino eu, que era moi bon, que se chamaba Fausto Galdo. Fausto Galdo
foi un dos grandes gastrónomos galegos de últimos. Era unha persoa que sabía moito e nunca publicaba os articuliños, pero nunca se destacou porque non tal, pero era unha persoa, eu tuve a gusto de coñecelo, parece unha persoa moi e su libro, un libro que ten que se chama Las recetas de Lina, creo. Las recetas de Lina. no, Lina era a sobra. a recetas de Lina é a sobra, sí, que tamén é un libro interesante, tamén está no diccionario, eu coloco alguna receta sí. pero o libro del chamase Abecedario das Mantenzas, que está publicado en Xerais. É un libro moi interesante, moi interesante. O que pasa é que e en diccionario tipo o que fixen eu, Sí. pero non é non busca documentación, Xa. pero sí ten a súa aportación personal que era moi importante, o sabía moito máis que a min, entendes? Quer decir que el a súa aportación é moi importante, Xa. moi importante. Pois el fala precisamente de que hai relación entre a cocina galega, incluso a de Bilbilis, de, mira, eres. O dicionario das Mantenzas. Este é o Fausto Galo. é o libro do que estaba falando. Un señor libro tamén, Sí, no, señor libro, hai tanto. É un señor libro este. Cidade das Mantenzas de Fausto Galdo en Xerais. Sí. É un bon libro este. Joder. Sí. Pois dicíasme que ten influencia Lástima de que Calatayud. morreu, non chegou a ver o libro, ele. Xa. E eu estuve comendo con el pouco antes de falecer. Estaba delicado do estómago, estaba operado xa do estómago, xa estaba operado, tiña un cáncer. Foi un desastre. E recordo que comimos xuntos en San Cibrán. Comimos poldro, Carai. que o trouxeran do Valadouro, de por aí, que era a zona de por ali. Comimos poldro. E estaba Fausto Galdo e outro bon gastrónomo, moi bon gastrónomo, que se chama Miguel Vila, Sí. que é de Ferreiro do Valadouro. Ajá. E comimos xuntos os tres, moi ben, por certo, ali en San Cibrán, claro, xa había Fausto, xa de comer ben. Porque vamos a ver a neva ali. Claro. A ver a neva en San Cibrán. E moi ben, pasámoslo moi ben, sí, recordo perfectamente, sí. Pois este decía que sí, que tamén había influencias de Calatayud, sí, había relaciones, tal e cual, sí. Pero bueno, a relación máis clara, para min, aparte do que dixeches ti, da cuestión catalana, que é certo, pero aparte deso, é a relación leonesa. Eu creo que a relación con León moi importante, e aún vai a León e ves cousas que recorda moito a cociña galega. Claro. Hai moita relación. Non porque estén próximas, é por la maragatería. Claro. Porque tal vez tamén en León capital recolleron influencias de maragatería, ollo. Posiblemente. Que daquela, claro. Sí, é importante, sí. Pero, por exemplo, o bacallao é moi importante tamén, a relación do bacallao. Pero logo está toda a cociña do mar. A cociña do mar en Galicia é moi importante, moi interesante, moi interesante. Vergara, que é fala deso, Rodríguez Vergara, é un pescador importante, que decir, non é un tipo co seu barco, o sea, non... E ten un libro moi interesante sobre a pesca e a cociña, e como prepara a cociña, e son moi curioso, moi curioso as maneiras especiais que teñen. É dicir, que hai unha cociña do mar, evidentemente, en Galicia, é moi interesante. Pero sobre isto xa escribiu Xavier Domingo. Xavier Domingo era un importante crítico gastronómico, que era aragonés, pero vivía en Barcelona. Bueno, catalanizouse bastante. E el foi o gran defensor da cociña galega. Xavier Domingo ten un libro que se chama Cuando solo nos queda la comida,
que é un libro interesante, nos ten os 5 sentidos, que fala da cociña da cociña galega. E, entre outras cousas, di, normalmente se dice que la cocina gallega es pobre. Dice, yo creo que eso es una falacia. Dice, creo que es más, o digo clarísimamente, es una falacia. Dice, la cocina galega es riquísima en invención. En invención. Dice, porque yo voy, dice, siempre que voy a Galicia, me quedo sorprendido de la variedad creativa, ¿no? Posiblemente, claro, sea un poco, para nós, un pouco repetitiva, pero claro, habría que verlo, ¿me entiendes? O que pasa é que, claro, hai que pensar que esa cociña popular se está perdendo, claro, que esa é a segunda historia, ¿entiendes? Esa é a segunda historia, e que os cociñeiros de agora, non digo todos, pero moitos, sobre todo os rapaces novos, cando por aquí salen da escola de hostelería, están destrozando a cociña galega, en gran parte, ¿entendes? O sea, claro, están destrozando a cociña galega, pero vamos, o sea, clarísimamente. Por qué? Pois porque non siguen a tradición que seguían antes as casas de comidas. Claro. Eles inventan cousas, e incluso se copian uns a outros. Un día, estuve en Viveiro, fun comer ali a un viveiro, ali a Covas, ali un barrio de Viveiro, pedín, había polvo e tal. ¿Tes polvo e tal? Sí. Bueno, pero non aquí o polvo, facémolo. Bueno, vale, a ver, tú trae, este de carallado, trae yo. E traen uns rachos aí de polvo, tal e cual, todos, e me traen un racho de polvo pasados a plancha e con allada por encima. Moi vulgar todo, non? Pero, cal sería a sorpresa? Que vou, ao pouco tempo, a Cangas do Morrazo e me enseñan o mesmo plato. Xa. A mesma historia. Pero bueno, joder, que pasa? Que se copian uns a outro incluso. O sea, xa non únicamente non se copian as nais, as avós, en copiar, sino que se copian entre eles. Xa. O sea, desfeita, copian entre eles. Entendes? É un desastre. O cual non quer decir que todo o mundo sexa así, O sea, non hai, ainda hai, afortunadamente, bons cociñeiros e cociñeiras. Pero bueno, iso pasa moito, Estás perdendo moito a cociña popular. A auténtica cociña popular estáse perdendo moito. Sí. E estáse perdendo tamén outra parte do teu traballo ese magnífico que é o vocabulario da comida. É dicir, a riqueza lingüística que ten a nosa cociña e a nosa comida é absoluta, non? E agora encontraste que, claro, que prácticamente non podes chegar a un supermercado e pedir unha robaliza, porque che dicen, perdón. Eso é un desastre. É un auténtico desastre. La lubina do carallo, pero que coño lubina? Aparte de que lubina é un catalanismo. Xa. Claro. O sea, a palabra é robalo en galego. Robarro é un catalanismo tamén. É dicir, de llobarro, en catalán se dice llobarro. Entón, claro, pero que había influencias dese tipo. Pero claro, o que non se pode facer é borrar non o vocabulario galego. Claro. Eso non pode ser. E claro, efectivamente, completamente se está perdendo a masas forzadas, A masas forzadas. A castañeta, por exemplo. A castañeta vermella, o sea, a castañeta que se me foi tal, xa lle chaman, non sei como, xa para empezar en Ribadeo chaman de virrei. Asturianismo, clarísimo. Entendes? Pero aquí xa... na Coruña chaman dorada, que terá que ver. E por aí tamén, non sei que, é dicir, se está perdendo efectivamente, o vocabulario gastronómico, sí. A máis esforzada, sobre todo, onde máis se nota é no mundo dos peixes. Claro. Na etioloxía, onde máis se nota, non? Sí, pois así, Pero vamos, estás esperando moitas cosas tamén, aparte disso, claro. O sea, non únicamente a cuestión na comida, pero tamén noutros territorios, diríamos, non? Por suposto, claro.
O que pasa é que na comida é como que o ves en directo, non? Na comida parece que ves en directo, sí. Porque incluso vexo a miña propia nai vai cambiando, é dicir, hai 20 anos se chamaba a uns peixes en nome galego e agora xa se contaxiou. Entón hasta me incomoda. Pero xa empezou eso, xa... No, eu criéme toda a vida chamándolle sapo e agora rape, mamá, pero se lle chamaba sapo toda a vida, por que lle chama rape agora? Claro. Porque na miña casa era sapo, sen o de peixe, era sapo. Sapo, non? Esta noite comemos sapo. Calquera que viste desde fora quedaría un pouco sorprendido, non? Pero si eu, ademais, se me permite, Xavier, eu reclamo da xente que nos escoita resistencia no supermercado. É dicir, a primeira vez que di robaliza, dinche perdón, pero a cuarta que o di xa saben. Xa a que está ali vendendo acaba aprendendo. Cun sorriso sempre, sendo cariñosos coa xente que están traballando, pero que non debemos deixar perder esa riqueza, porque é unha riqueza fundamental é irrecuperable, ademais. Unha vez que se perde non se recupera. Se che parece, quería falar un pouquiño dese libro que temos aquí, levantar con o seu permiso, que é este Brasil no centro. Carai, que non estabas aquí nesta foto, Xavier. O tempo pasa. Que é un libro que recolle a túa visita en Salvador de Bahía. De feito, esta foto de ser do ano 2006 ou por aí, por iso, claro, xa pasaron casi 20 anos. Fálame un poquinho da túa experiencia brasileira, porque eu creo que foi bastante importante, non? Bueno, eu aproveitei que a xubilación, un dos datas máis felices da miña vida, por tanto, e non porque non teño nada en contra de tal, pero hai que reconocer que a miña xubilación sentou moi ben. Foi xubilación de verdade, xúbilo. É de xúbilo. Como digo en Brasil, aposentaxeste. Nada, aproveitei que cando me xubilei, aproveitei que a filla miña, Aina, pois vivía en Salvador de Bahía. Por ali xa leva tempo, xa leva anos, non moitos, pero algúns anos. E daba clase de español ali, as casas, tal e cual. Logo entrou na Cervantes, tal e cual, pero eso foi máis tarde. En principio daba clases particulares para as casas, tal e cual, non? Porque ela sempre lle gustou, non sei por qué, sempre lle gustou moito Brasil, unha especie de... Esas aficións que colles de novo, pois mira que chalén. Exactamente, sí. E entón, pois, aproveitei que vivía ali. E se non podo ir mellor, pois, a miña filla, a Brasil. E entón, pois, moi ben, porque cando cheguei, pois, xa me tiña preparado o apartamento. Entende? Xa tiña... Non foi así, non. Axudoume a buscar apartamento, non. Ela vivía xa no seu apartamento, pero eu non quería ir con ela, quería vivir un apartamento a min. Axudoume a buscar apartamento, estou moi ben, comigo estou moi cariñosa e moi ben. E nada, pois entonces ali entrei en contacto cun galego, que me en todas partes, non? E máis en Bahía. En Bahía, sí, bueno, pero aquel galego da clase na facultad era el lector, era de Ourense, era el lector, se chamaba Marcos Aparicio, era lector de galego, puxo un bar, teña un bar ali na Barra, que é un barrio turístico e tal e cual, pois un bar que se chama Galicia. Bueno, pero a xente debe saber que en Salvador hai un equipo de fútbol que se chama Galicia. Efectivamente, sí, porque, joder, logo entrei en contacto ali, claro, xa entres en contacto con galegos e tal e cual, sí. E un bon día, Marcos díxome que me iba a presentar un poeta dali de Bahía, tal e cual, e que podía entrar en contacto con él, porque él ten a súa grupiño e tal e cual. E efectivamente presentoume ali na facultad. Foi a facultad, dixe, mira, tal. E o poeta era un poeta moi alto, se chama Ruiz Piñeira Fillo, un poeta moi alto, ali. E díxome, você va a tal, díxome o sitio onde podía ir para tal. Temos encontros tal, para Muso, tal, moi ben. Fun ali, e ali estaba el con un montón de xente. E con toda a jeta, presentéme ali. Mira, non se lembra de min, a mí que antes eu sou alumno, tal, presentoume usted, díxome que viñera por aquí. Sentéme ali,
recordo que estaban comendo asado de boi, que a mí gustou moito, por certo, sí, asado de boi ali, as cervezas e tal, pum, pum, pum. E xa empecé a falar ca xente, e todos os xoves tíamos comida, durante 5 anos, 4 anos. Carai. Bueno, hubo menos cando viña, bueno, eu non podía estar en Brasil, non podía estar máis de 6 meses. Claro, tías a visa turística. Porque tiña visa turística. E eso que ahora son 3. Pero daquela, con Lula, a non sei se volverían agora, dabanche prórroga. Entendes? E entón, ti, ao cabo dos 3 meses, ibas a Poli, bastante desagradable o tal, pero bueno, hai que ir. E entón chegabas a salir a ver a Poli e dice, mira, quería pedir prórroga. Enche aquí, non sei que tal, echabas tal cual, e dabanche un tal, do pasaporte, se dabanche o pasaporte e podías estar 3 meses máis. E aquel estaba moi ben. Entón eu salía de aquí en outubro, me entendes? E volvía en abril. E así pasei 4 anos. E moi ben, perfecto. E se tantos 4 anos, todos os xoves comendo con esta xente. O sea, que tiña bastante relación, non? E logo outras relacións, vale, por ali, sí, bueno, sí, conocía máis xente, sí, claro, sí, sempre conoces a xente. E foi moi, sí, foi interesante, sí, foi unha experiencia interesante. Por exemplo, me dime conta de algo que me chamou moita atención. O aborrecimento polos portugueses. Sí. O sea, algo alucinante. Incluso lingüístico, ¿no? O brasileiro pensa que o portugués de Portugal non é o mesmo idioma que o deles. Na cousa. Bueno, un deles díxome, estivera aquí en Santiago, Ruiz Piñeira, estivera aquí en Santiago, nun congreso que houbera en Santiago, do Pen Club. E entón contou, cando estuve no Pen Club ali houve un recital de poesía. E ali, dice, leu poemas en galego, outro en castellano, español, non din castellano, din español, outro en portugués, e o brasileiro, portugués de Brasil, tal cual. O único que non entendí foi o portugués. O único que non entendí foi o portugués. Pero xa o máis alucinante foi un día, eso sí que foi a bestial, nunha festa, dunha casa particular. Había ali un poeta de raza negra, que se chama Machado, que todos os anos viña de Sao Paulo. Tío moi simpático. E un día, estábamos así medio peneques, sí, porque senón non diría estar, e xa empecé non sei por que me cabrei, e empecé a decir, pero non con él, ni moito menos, porque se verá. Dixeña, porque, vamos a ver, que é iso de galego-portugués? Non hai tal galego-portugués. Aquí, cando o galego era galego, Portugal non existía, por tanto non hai portugués. E o tío me dice, e você, por que non va a Portugal facer unha palestra sobre iso? Porque, joder. Claro, porque además, encima era negro, o sea, doble motivo. Doble motivo. Xa para rematar, Xavier, quería falar da túa faceta como traductor que anunciamos ao principio. Moita xente igual ignora que ti é o traductor de Méndez Ferrín o castelán e o catalán, por exemplo. Sí. Que me deu un traballiño, que che iba a dicir, non? Que traducir a Ferrín non debe ser unha cousa doada. Non, iso toda a lingua. Claro. O que pasar ao catalán deu un traballiño. Bueno, logo parece que estaba ben, porque na editorial pasou perfectamente, non me puxeron ninguna pega ni nada. O sea, eu traballei tamén bastante, aí. Pero, ben, bueno, pois sí, pues moi orgulloso de pasarlo, sí. Sí, pasei mellor traducindo con todo ao catalán que ao castelán, porque o castelán, Ferrín no castelán queda un pouco duro. Xa. Sabes, un pouco, non é tan fácil.
Él me decía, dice, no, a mí me gusta moito máis un catalán, porque así parece francés, así parece. Claro, claro. E tal. Sí, pero es que, sí, traducir o catalán queda así. Tamén traducín o como se chama? Arnoia. Arnoia tamén, sí, sí. E con Moncha traducimos juntos o Amor de Artur. Sí. Sí. E non, pero non traducir máis, non recordo máis cousas, non. E despois, pro galego, moitísimas traduccións que tes feito, pero unha que para min é moi destacable, que é a de Dino Buzzati, a de O deserto dos tártaros. Bueno, sí. Que é unha obra que curiosamente non se che parece a ti que se está reivindicando moito. É dicir, eu que sigo bastante a xente que están lectores novos, non? Sí. De repente están como moi encandilados con esa obra. De feito, seguramente lín a túa versión, porque a de Xerais, que había naquela colección de grandes autores, e teño ganas de volver lela, porque debe haber algunha mensaxe que ten que ver co momento histórico no que vivimos, porque sí que noto como hai un crecente interese por esa novela. Para mí é unha obra maestra esa. No, iso por suposto, claro. Maestra, o sea, pero eu sí que animaría a xente a que a lese en galego. Non porque fixese a traducción, de verdad, antes de que deron un premio en Santiago, así, pero sino porque quedou ben en galego, queda moi bonita, queda moi ben, e anima a xente a ler máis en galego, entendes? E porque as traduccións castellanas son moi boas, porque está as de Esther Benítez, que é moi boa traductora, pero eu animaría a xente a ler en galego, porque queda moi bonita en galego, é unha novela, a mí Buzzati me encanta, me parece un gran escritor, sí. E logo, unha novela da cual tamén estou bastante orgulloso e tamén me deu bastante a lata, por certo, a xente pensa que non, pero é difícil, é a do Gato Pardo. Claro. A da Lampedusa, que parece que é unha cousa así. No, pero non porque pode pensarse que se trata a que Lampedusa era siciliano, non, pero non ten nada que ver coa lingua siciliano eso, porque a lingua non é a lingua siciliana, non hai dialectalismos aí. Xa. É prácticamente, o que pasa é que era o seu italiano, que é un italiano jodido, non? O sea, non é fácil, o sea, entendes? A ver, din que tardou 20 anos en escribir esa obra, Lampedusa. Pois non me extraña. Así que... Non me extraña. Porque ademais, sí, porque ademais, claro, debe ser moi é que é moi perfeccionista. E entón, claro, vas ao galego e, joder, non te encaixan ben as cousas, empezas a pensar e isto. Entendes? Precisamente que a maioría por eso. Porque é moi perfeccionista, porque buscou un pouco, é moi perfeccionista. Claro, sí. Pero é tamén unha novela maravillosa, Buah, fantástica tamén, maravillosa. Sí. Segues traducindo, Xavier? Non teño traballo, se me das un traballo ti. Iso, pois, fora de cámara xa falamos de negocios. Ben, pois, coido que xa chegamos ao fin. Sí, falamos bastante, falamos ben. Falei muitísimo, Bueno, pero para iso, insisto, para iso te trouxemos, para que nos contases estas vivencias, así que simplemente darvos as grazas por chegardes hasta aquí, ata o final, e dentro dun mes volvémonos a ver aquí en Cartabón. Graciñas.